Bueno, moi bo día a todas e a todos. Acompáñame pois aquí toda a equipa do CIN, do Centro de Información da Muller do Concello de Santiago de Compostela, Teresa Furelos, Gloria Novo, Loli Lajos, Ricardo e Chus Taboada, que, como decían, o equipo que conforma este centro tan importante para a nosa cidade, para as mulleres de Compostela. E tamén está comigo Yara Prieto Lareo, da empresa UNA, que desenvolveu a web que hoxe imos presentar, o cincompostela.gal. Dende o Departamento de Igualdade do Concello de Santiago de Compostela existe unha profunda interese por visibilizar e poñer en valor as diferentes actividades e prestacións levadas a cabo polo Centro de Información as mulleres, resaltando o papel do mesmo ao longo dos seus xa 30 anos de historia. Un traballo a prol da igualdade de xénero e o apoio ás persoas e ás mulleres máis vulnerables que, recordemos, foi pioneiro na nosa comunidade autónoma. O CIN, como decía, é un centro claramente venceñado co compromiso do Concello de Santiago de Compostela de apoio á igualdade entre homes e mulleres e coa promoción dos servicios que o propio Concello pon a disposición de toda a cidadanía neste eido. Neste contexto, valoramos a posibilidade de visibilizar a labor que se está a facer e o traballo efectuado ao longo destas 3 décadas no noso municipio, e por iso decidimos pôr a disposición da cidadanía esta páxina web que vai acompañada cunha nova identidade corporativa, un doble obxectivo: visibilizar e informar sobre o labor do CIN e animar a cidadanía tamén a implicarse de xeito activo nas actividades propostas e acceder, se precisan, a asistencia ofertada nas distintas áreas de actuación que compoñen o Centro de Información da Muller. Creemos que neste momento que estamos vivindo, nestes tempos tan difíciles e tan comprometidos, onde se están disparando todo o que ten que ver ca violencia e ca situación das mulleres, poñer e optimizar todos os recursos que temos dentro do Concello a todos os niveis é absolutamente imprescindible, e niso estamos traballando. De todo o que ofrece e permite esta web, nos vai a comentar agora Yara máis detidamente todas as accións que se implicaron nesta posta en marcha, sobre todo, dunha imaxe corporativa do Centro de Información ás mulleres, que foi un pouco o primeiro traballo inicial, comezando por deseñar unha imaxe que reflectise un pouco, por un lado, empregando a cor violeta en representación da igualdade, e por outro lado unha cor verde, un verde lima, que é unha cousa máis fresca, un pouco esperanzadora, e que dese modo o logotipo, a imaxe do CIM, que hasta agora non existe unha imaxe propia, teña por sí solo, teña coherencia, sexa diferente e sexa cercana, e sobre todo representativa, que logo todas as accións que se leven a cabo dende o Centro de Información ás Mulleres teña unha imaxe que alá onde vaya se recoñeza. Empezouse por empregar esa imaxe nun vídeo que, se queredes, non sei se podemos velo, se podemos poñer, porque dentro de todo este conxunto de accións, outra das primeiras accións que pensamos que foran importantes era presentar o Centro de Información, que, como ben decía Mercedes, foi pioneiro en dar este servicio na comunidade. Era importante resaltar esos 30 anos de historia que leva a través dun vídeo corto pensado para difundir en redes sociais, que sexa atractivo, coa música, está subtitulado para que sexa accesible, se empregaron tanto imaxes do propio centro, imaxes das persoas implicadas no equipo do CIM, empregando tamén esas cores representativas, coa fin de que cando o vídeo saia en redes sociais, que estará, de feito, xa leva un rato rulando polas redes sociais, coincidindo coa presentación nos medios,
pois que unha vez se vexa se identifique co centro. A través do vídeo o que se pretendía era contar por un lado estos 30 anos que quede reflectido que leva dende 1991 o centro aquí e contar un pouco os servicios de modo moi xeral, porque en vídeo curto, os servicios que se ofertan dentro do centro. Se queredes o poño, non sei se ten son, penso que sí. E o vemos que cortiño. Bueno, que decía un pouco, é un vídeo no que se presentan os servicios e o que tratamos é que sexa cercano e que implique que a sociedade queira acercarse un pouco ao centro, non? Por eso pechamos aí con ese preto de ti, aberto a ti. Vou comentar un pouco sobre a web, que ten un pouco a mesma finalidade, ou pretendemos que tivera un pouco a mesma estética que o web e a mesma finalidade en canto a chegarse ao público obxectivo, a cidadanía en xeral, e que, sobre todo, que a cidadanía o sentise do centro como algo cercano, algo accesible, o que poidan achegarse se o precisa. A web, o primeiro que quero comentar é que está tanto en galego como en castelán, para que poida adecuarse a calquera dos idiomas, pois se alguén que viva na nosa comunidade non coñece o galego, pois que teña tamén acceso a través da web. O primeiro que vemos na web ao entrar é un banner ao lado esquerdo que está sempre en calquera das páxinas nas que se visite a través da web, sempre vai a estar. A finalidade da web ten como dous obxectivos: un, facilitar información, tanto a nivel descargable con documentación que ahora veremos, como con información que está recollida na web, como dar servicio tamén de atención un pouco máis directa, a través, sobre todo, deste pop-up ou deste banner que aparece, no que se facilita a solicitude directa de cita previa. O que fai pode facerse a través do chamando o teléfono, que se facilita o horario, ou a través dun enlace directo no que se clica aí nese botón de cita previa e redirixe ao servicio que xa hai de solicitude de cita. Deste modo, pois, se facilita un pouco para que aquelas persoas que queiran facelo xa a través de aquí e así tamén facilitar o traballo ás persoas integrantes do fin. A páxina web ten en total unhas 14 páxinas, é unha páxina completa que se divide en 8 grandes bloques. No primeiro, que é a páxina de inicio, nada máis entrar reproduces este vídeo de feito así un pouco gancho como presentación, e logo unha vez fais scroll hacia baixo, o que hai son accesos directos ao resto das páxinas, o que pensamos que podía ser como máis interesante. É un coñécenos, onde se presenta o equipo, a nosa historia, que se resaltan os hitos máis importantes do centro ao longo destes 30 anos, e os servicios. A medida que se vai facendo scroll, hai un acceso directo ao premio xa na Torres, onde están as bases, pois estarán as bases da convocatoria actual. Deste feito tamén se intenta resaltar un pouco achegar o premio, que a xente o coñeza, poñendo aquí na páxina principal, que é un premio con moita historia.
a parte de novedades, onde se irá actualizando todas as novas noticias vencelladas con temas de igualdade e violencia de xénero. A continuación está a galería e a axenda. Deste modo, inda que a galería e a axenda están noutras páxinas da web, noutros apartados, dende aí hai acceso sempre directo. Facendo clic en calquera delos, achégase a outra páxina. Por facer un percorrido así máis rápido, non me vou parar moito, senón sería moi longo. Temos esos 8 grandes bloques. En nós preséntase tanto o CIM cos obxectivos principais, de maneira sempre a web dinámica, mantendo as cores, mantendo a identidade corporativa para que o que falábamos, que logo se ve un cartel, se ve o que sexa, sempre sexa representativo do CIM. Están aí un pouco os obxectivos, os valores do centro. Logo está o equipo, onde se presenta de forma moi cercana, coa finalidade de que calquera persona vexa que os integrantes do centro son persoas como eles, que se poden achegar, que son profesionais con historia detrás, que sexan, sobre todo cercanas, e que entendan que se achegan ao centro vai haber detrás un equipo que os vai atender. Deste modo, están os 4 integrantes do equipo, teñen unha breve presentación sobre eles, vas facendo clic en calquera deles, e podes coñecer un pouco a súa historia. E despois, no apartado de nós, está o histórico, onde se coñece a historia do propio centro. Faise un recorrido por os hitos máis importantes desde que se fundou, no ano 1991, ata prácticamente a actualidade. É un histórico longo, onde intentamos resaltar esas cousas que era importante que a xente, cando coñece a CIM, sepa que leva 30 anos facendo moito traballo na comunidade, e deste xeito queda aquí reflectido. Logo pasamos ao que facemos, onde distribúese nas dúas áreas de traballo que ten principalmente o CIM, unha área de intervención máis directa coas usuarias principalmente, e unha área de intervención máis comunitaria, onde queda reflectido aí todos os ámbitos no que se traballa en prol da promoción da igualdade e prevención en temas de tanto formación, cultural, como de sensibilización. En a área de intervención están as 3 áreas de asesoramento xurídico, asistencia psicolóxica e atención social que dan dentro do propio centro as usuarias. E ao final desta páxina hai un apartado das entidades coas que se colaboran dentro do centro, que tamén pensábamos que era importante resaltar que o centro é un centro que traballa en colaboración con outras entidades para poder dar un servicio integral tanto a comunidade como aos usuarios directamente, e colaboran con varias e numerosas entidades que están aquí todas reflectidas. Dentro desto, cada unha delas ten un enlace directo á súa páxina tamén, por se queren visitar. Despois pasamos a un dos módulos máis completos que é o da túa disposición, onde hai varias guías de recursos, enlaces directos a outras webs ou entidades colaboradoras que pensamos que eran importantes poñer máis a disposición da cidadanía. Hai un enlace á Casa das Mulleres Xoana Torres, onde directamente poden consultarse os servicios que dan ali, pedir cita, solicitar todos os servicios que se ofrecen desde a casa. Outro enlace directo ao Premio Xoana Torres, onde tamén se recolle o histórico do premio, que dai reflectido para que se vexa tanto as consultas das bases da convocatoria actual, como todo o histórico, para que se vexan tamén casi 30 anos que leva en funcionamento. Logo hai tanto itinerarios de actuación que hai no Concello, a guía de linguaxe non sexista, as guías de recursos tanto a nivel autonómico como estatal hai varias, plans de igualdade do Concello están todos, de primeiro ata último, e un apartado sobre prestacións. Todas as guías e os planes de igualdade e os itinerarios, os que son formato PDF, poden descargarse para toda aquela persoa que queira imprimilo ou telo máis a súa disposición sen necesidade de volver a entrar á web. E logo hai unha parte de prestacións socioeconómicas nas que se recollen os enlaces directos e información máis básica de prestacións municipais, prestacións autonómicas e prestacións estatais as que poden acollerse. Aí hai tanto información en formato desplegable como enlaces directos ás bases, a información e un enlace directo para solicitalo a través das sedes electrónicas. Despois xeríamos a axenda, que aquí si me gustaría pararme un pouquiño máis, porque a axenda non é unha axenda sen máis, é unha axenda que por un lado
se fai clic na propia axenda, así que se vai ver todos os actos, os obradoiros, as accións que están programadas dende a Consellería de Igualdade, como ten outro botón que parecíanos moi importante por esa idea de querer achegar a web e o centro a cidadanía, que é engadir evento. Neste apartado, calquera entidade, persoa ou organismo que queira publicitar ou dar a coñecer as accións que les programan, sempre vencelladas á igualdade, temas de prevención de violencia de xénero, poden solicitar que dende aquí se publicite. É unha solicitude directa que chega ao CIM e, por suposto, hai un filtro. As persoas integrantes do CIM verán que cumpla os requisitos, que sexa un evento ou unha acción que se poida dar visibilidade dende a web. Entón, aceptan a solicitude e automáticamente pasa tanto a página principal como a página de axenda. Deste modo, o que facemos é que non só as persoas usuarias, senón tamén isto sexa unha web máis comunitaria, máis colaborativa, na que son varias as entidades que poden ter visibilidade a través da página web. Despois hai a apartado de novas, onde que xa se recollen todas as, como decía antes, as noticias, pero de maneira máis desplegada, entras en cada unha delas e podes ler a noticia, incluso te redirixe directamente ao medio digital que a publicitase. Logo hai unha galería, na galería distribúese en dúas partes ben diferenciadas. Unha primeira, quisimos presentar os espazos para achegar un pouco tamén coa esa finalidade sempre de achegarse a cidadanía, ou que a cidadanía perda o medo a achegarse, non? Entón, presentar todas as instalacións por un lado do CIM, do propio centro, ver os espacios comunes, ver un pouco as instalacións xerais, tamén as instalacións da Casa Xoana Torres, que é outro servicio que se ofrece na Consellería de Igualdade, era importante tamén recollelo aquí. E despois, a continuación dos espacios, están os proxectos. Esta galería de proxectos ten tamén un pouco carácter retroactivo histórico, porque recóllense a gran maioría dos proxectos das que hai imaxes que se levaron a cabo ao longo de todos estes anos. Hai unha primeira galería xeral onde poden verse en grande as imaxes, e despois hai un sistema de etiquetado. Están todas volcadas na web e ti podes ir filtrando un pouco polo que a ti te interese ver, non? Podes ir dende ver o 25N, 8 de marzo, e, como decía, ao longo de todos os anos. Poden verse desde campañas máis actuais a campañas máis antigas, ou incluso eventos tamén máis antigos. Por último, xa estaría a página web o apartado de contacto, onde tes tanto o mail, o teléfono e un formulario directo de contacto que chegaría as propias integrantes do CIM para recabar a consulta ou o contacto que queira facer. Eso é todo por parte da web, que vai ir tamén conxunto coas redes sociais propias do centro, que son as redes que durante o primeiro mes, máis ou menos, recollerán toda a información. Esta información que está recollida na web, o que se faremos é volcala un pouco a través de redes sociais, en píldoras máis pequenas, pero para, de unha forma máis directa, chegar á sociedade a través. Despois xa terá carácter máis informativo e de difusión de todas as accións encamiñadas. Xa non máis tema web. Bueno, do que se trata é, durante moitos anos, o CIM foi un servizo moi discreto, un pouco visible, pero un pouco invisible. E creo que nos tempos que corren, primeiro, queremos celebrar a súa historia e o traballo das persoas que durante todos estes anos tiraron das políticas de igualdade na cidade, e despois porque entendemos que sí é o momento en que precisa esa visibilización por parte de toda a cidadanía, que era moi importante. E esa frase que remata o vídeo de perto de ti, aberto a ti, pretendemos que ese de alguna maneira sexa o obxectivo, que aquilo se converta nunha casa aberta para resolver todos os problemas que as mulleres de Compostela temos. Hai algunha pregunta? Non? Pois entón
Moitísimas gracias a todos e a todas. Gracias.